Bueno, agora marchamos ata Laraño, en Santiago, porque os seus veciños saen ás rúas para protestar, así que escoitad as súas reivindicacións. Non os panéis! Non os panéis! Non os panéis! Non os panéis! Pois xa estades escoitando, non os paneis de Adif. Eles falan de 54 paneis que llevan a poñer diante das súas vivendas para tentar reducir o ruído de que pase o tren, pois precisamente diante das súas casas. Pero eles están en contra, non queren que llos poñan, por varios motivos. Por un lado, están enfadados porque din que ninguén nos pediu opinión, e nós non queremos estes paneis, porque vai ser peor o remedio que a enfermidade. Falan de paneis moi altos, paneis opacos, que van a deixar as súas vivendas sen prácticamente iluminación do ceo. Din que nos van deixar todo as fiestras completamente pechadas, imos a sair, non vamos a ver a paisaxe, tampouco nos vai entrar a luz e por riba van a comezar a ter humidades as nosas casas. Eles están fartos, din que, home, polo menos teñen que parar esta obra, polo de agora ata que falen cos propios veciños. Estamos falando de que xa recolleron máis de 300 sinaturas e ameazan con que se non se paran estas obras, eles ata van a provocar cortes do tráfico. O que queren é que os escoiten, que teñan en conta a súa opinión. E mentras non hai solucións, pois queren facer chegar a súa voz a través do Denuncias de hoxe. Non os panéis! Non os panéis! Non os panéis! Julio, gran parte da veciñanza de Laraño facedes unha denuncia moi clara. Non queredes os paneis que se van a instalar aquí ao carón das vías do tren. Por qué? É un programa que diseña Adif e que non está nin consensuado ca xente nin cos veciños e non os queren, non queren os paneis. Eses cartos que queren emplear en facer máis muros que fagan beiras rúas, que é o que necesitamos aquí realmente. A min o ruido non me molesta nada, nada nin siquiera. Non me entero de nada, pa nada, toda a vida tuvemos así e estamos de maravilla. E agora que veñan con eso... Teño unha filla con esclerose múltiple que se move moi pouquiño e se lle poña ese panel cortaronlle a vida total. Meu irmán é o que a controla un pouco. Se cai, xa ten un mando para vir a levantala. Porque a súa vivenda está do outro lado. Dun lado e ele está do outro. Isto é crear un muro entre veciños. Xa estamos partidos por la vía de tren e agora o que queren facer é cortarnos totalmente, fazer un muro e dividir o que é a visualización dos veciños, entre veciños. Estades indignados. Indignados é pouco. Como estamos? Como estamos? Pois estamos... Cabreados, é simplemente eso. Vamos 60 anos vivindo aquí e agora que nos veñan con esta mandangada, quítanos o sono, quítanos o sol, a hora de inverno as casas van a empezar a coller humedad. 6 metros de altura, é unha animalada. E despois méteno 50 centímetros na calzada, que xa é estreita, non sei se despois podrá pasar por aquí en autobús. Non os panéis! De aquí a esta vivenda, 1, 2, 3, uns 4 metros aproximadamente. 4 metros e medio pode haber como moito. Non fixen petición para que puñeran os paneles. Non vexo a que ven isto. Que veñan os da DIF, que falen con nós, o proxecto hai que facelo no terreno e non en papel, porque este proxecto igual o fixe un señor de Madrid e non sabe como estamos aquí. É unha obra non querida, nin pedida por os veciños, imposta por a DIF. Mira que ruido hace el tren. Al contrario. Mira que ruido. No se entera el ruido. Y nos quieren castigar. Julio, aquí vemos eses paneis de 6 metros de altura totalmente opacos que están en fronte a uns 4 metros desta casa. Carmen, estamos en frente da súa casa e aquí instalaronlle estes paneis opacos. Vostede nota menos ruido pasar o tren agora? Non, eu non noto. O ruido non me molesta. Vai-me molestar moito o que nos van a poñer de tanto alto e oscuro. O que tiñan que haber feito é meter a subterránea desde a lada de atrás, desde cerca do Sebe, hasta Conso. Ese era o que tiñan que haber feito. E de feito, xente que traballou aquí, daquela, dicía que salía máis rentable que facer todo isto. Non lle vemos explicación a nada. Non hai explicación. Vai ser unha aldea fantasma dividida, como a Corea del Norte e a Corea del Sur.